Despois de 4 novelas, a nova entrega de Pedro Feijóo é un convite a estirar as pernas. Da cabalo entre a crónica e a guía turística, camiña o Vigo Vello xuntas dúas grandes paixóns do escritor. A súa cidade e o relato da súa historia. A identidade, afirma, non se construe sen memoria. Con este libro vou poñer en evidencia que imaginación teño moi pouca e que en realidade todas estas cousas que a xente cree que son ficción adoita pasar moito prácticamente con calquera cousa da vida, pero aquí nesta cidade en certo modo tamén vivimos de costas a nosa memoria, a nosa historia. Igual é unha cousa de vivir nunha cidade con tantas costas tan en pendente que sempre imos collendo carrerilla para chegar a seguinte, pois igual con a nosa historia fixemos o mesmo, non? Pasamos demasiado rápido por ela, preocupados cada un polas súas cousas e esquecemos de pasosnos o feito de pararnos a mirar con atención, pois eso, un reloxo de sol perdido, unha lúa escondida na praza da Constitución, unha placa sobre Rosalía mal posta na Rúa Real. O escritor vigués, multipremiado e supervendas, di que as súas novelas son pretextos para rescatar do esquecemento episodios e curiosidades, moitas aprendidas a través do seu avó Manuel de la Fuente, tamén escritor, xornalista e cronista de Vigo. Eu son o neto de Manuel de la Fuente, que aquí en Vigo pois era unha das voces da memoria da cidade, así que mentre os meus compañeros de escola estaban xogando no patio a pelota, eu andaba por aí con meu avó seguindo a pista de Matajari no Continental, buscando que edificios eran de Pacevich e cales non. Eu crecín con ese caldo, non? Logo, para min a documentación é fundamental para as miñas novelas. Así que con todo iso vas acumulando máis e máis información. Todo o proceso de Os fillos do lume foi tremendo, o caudal de información que cheguei a ter en riba da mesa, e un dos problemas que tiña co libro era e agora como deixo fora todas estas historias? Os tres paseos propostos describen o Vigo mariñeiro, o da Reconquista, o industrial e o metropolitano, porque o Vigo Vello, segundo o autor, sintetiza a cidade enteira. Este Vigo Vello é unha síntese de todos os Vigos anteriores e é un espazo que ten moito de moderno. Eu creo que, mira, o feito de que aí este a Porta do Sol e a Rúa El Duallen divide a cidade en dúas partes e para ir dun extremo a outro da cidade teñas que atravesar o Vigo pasado, un pouco como síntese, non? De todo o que pasa aquí, todo o que sucede aquí, todo arranca aquí. Recordo como era meterse unhas cantas rúas máis abaixo e recordo esa escuridade que había nesta parte da cidade. E agora, efectivamente, aquí onde están pasando todas as cousas e van a máis. O que noto primeiro é que é a xente a que quere volver poñer en valor a este espazo, o que recoñecen como espazo propio. E creo que o que falta, o único que falta para seguir a sacar isto adiante é precisamente que o Concello remate de involucrarse, non? Un anecdotario de pedra, mar e lume para percorrer devagar. Co ritmo dos pasos ao camiñar e como se descobren, revela o escritor os segredos que están á vista de todos.